Para fomentar o uso seguro da bicicleta, o Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra está a divulgar entre o seu alumnado a nova ordenanza de mobilidade amable da cidade. No centro están a impartir clases prácticas nas que uns 300 estudantes aprenden a moverse coa bici con seguridade. O que aprenden é a circulación, como ten que ir. Agora vamos a facer percorridos con terceiro da ESO, ata a Illa das Esculturas e as Marismas, e tamén o fixemos con segundo da ESO. Están todos moi contentos, a verdade é que penso que sí que fai moito ben. Unha actividade que lles aprende ademais a convivir cos peóns que pasean polas rúas da Boa Vila. Temos que ir desde aquí todos xuntos, temos que pasar polo centro histórico e por aí saben que ten que ir a unha velocidade a mesma que van os peóns andando, a 5 km por hora, e nada, van con moito cuidado. Maribel indica que a rapazada está desfrutando desta aprendizaxe amena. Explico un pouco como temos que o código da circulación, como que non poden ir polas aceras montados na bici, sempre utilizan o casco, logo sempre que vayamos en grupo tienen que ir con el chaleco e cosas así. Todo eso sí que lo saben. O alcalde da cidade fíxolles entrega esta mañá de material divulgativo para axudar a concienciar a rapazada. Lores felicita o centro pola iniciativa. Isto é excepcional e exquisito, no sentido de que levar á práctica a ordenanza con alumnos que ademais cada vez son máis usuarios da bicicleta e conocer a cidade en profundidade e conocer tamén a normativa e que nos acabamos de dar entre todos os pontevedreses. Entre o material entregado, chalecos, mochilas e reflectores da campaña Suma de divulgación da ordenanza impulsada polo Concello.